A presidenta de Portos de Galicia desprazouse ata a Ribeira para asinar un convenio co Concello que permitirá actuar sobre o vial que discorre a carón do Parque García Bayón. Este treito conecta a avenida do Malecón, recentemente remodelada, co Paseo das Carolinas, cuxa reforma está en fase de contratación, polo que a súa mellora permitirá completar a renovación viaria da fachada marítima. Aumentar o que son as condicións no que as obras nas que tiñamos conveniado da Avenida ao Malecón e Avenida as Carolinas se podan complementar con esa necesaria pavimentación do tramo comprendido precisamente entre estas dúas avenidas no que é a pavimentación do Parque García Bayón. A través deste proxecto, o ente autonómico busca unha mellor ordenación dos usos portuarios, integrando a zona urbana do seu dominio en armonía coa actividade profesional. Nuestra principal misión es atender a los puertos de la actividad pesquera y portuaria, pero sabemos que tenemos que convivir con la ciudad, nos vemos abocados a ellos y cuanto mejor sintonía a las ciudades, a los puertos, a las villas, cuanta más sintonía tengamos con vosotros, pues mucho mejor, ¿no? Mucho mejor la actividad pesquera y mucho mejor el desarrollo de la ciudad. Portos investirá nesta obra preto de 42.000 euros con cargo aos orzamentos do ente autonómico previstos neste exercicio.